Bueno, o motivo da convocatoria de hoxe, orixinalmente, era presentarvos as nosas valoracións sobre o documento de orzamentos que se nos entregou esta semana por parte do equipo de goberno do Partido Popular. O problema é que, cando comezamos a ler tanto o informe do Consello Consultivo como o propio documento, decatámonos de que, en verdade, estamos perante unha verdadeira cortina de fume. Estes orzamentos non teñen validez de ningún tipo. O proxecto de orzamentos, de ser real, aprobaríase inicialmente na Xunta de Goberno local, segundo as atribucións que lle compete a esta Xunta de Goberno local a propia Lei de Bases de Réxime Local. Primeiro se aproba na Xunta de Goberno local, logo se leva ao Pleno para aprobación inicial, emendas, e ese trámite de consulta ao que nos someten agora os grupos, en verdade, non é preceptivo. Se en verdade o Partido Popular tivera algún interese en dialogar cos grupos, tivo 2 anos para poder ir avanzando, non? Entón, foi nese momento que empezamos a repensar o que estaba acontecendo, non? Decimos que este proxecto de orzamentos é unha farsa, é unha tomadura de pelo, que só tiña un obxectivo. E o obxectivo era que o equipo de desgoberno do Partido Popular chegara ao ecuador de mandato cunha proposta de orzamentos en riba da mesa. Era o único que lle interesaba. Non ten nada que ver a súa aprobación, nin hai interese real en que fora aprobado. Insistimos, se quixeran ter avanzado no diálogo, na consulta cos grupos, tivo 2 anos para facelo. Se tiña unha dúbida sobre a necesaria relación de postos de traballo para aprobar os orzamentos, tivo 2 anos para dilucidar tal pregunta. Tivo 2 anos para preguntar no Consello Consultivo. E algo que está indignando a Ourense en Común é que o equipo de desgoberno do Partido Popular está a culpar ao interventor municipal de exercer a súa labor, que é a de fiscalizar e controlar a actividade do equipo de goberno. Está a cuestionar a labor dun alto funcionario de carreira por facer cumplir a lei. Este alto funcionario de carreira limítase a cumprir a súa labor e facer unha lectura da Lei 2/2015 de 29 de abril de Emprego Público de Galicia, que no seu artigo 38.3 recolle que os orzamentos reflectirán os créditos correspondentes ás relacións de postos de traballo sen que poida existir ningún posto que non estea dotado orzamentariamente. Ben, se o Concello de Ourense fora un concello normal, que non o é, se fora gobernado por un equipo de goberno dilixente, que non o está, tería aprobado a súa relación de postos de traballo neste tempo, nestes 2 aniños, e a día de hoxe estaríamos xa cuns orzamentos aprobados. A pregunta que se lle ten que facer o equipo de desgoberno do Partido Popular non é por que tardou tanto en pedirlle a consulta, o ditame ao Consello Consultivo, senón a pregunta é por que non quere aprobar unha relación de postos de traballo. Esa é a verdadeira pregunta. Non situar o foco no interventor, sino situar o foco no propio equipo de goberno que non foi capaz de aprobar unha relación de postos de traballo nestes 2 anos. Claro, e aí está a clave, non? Por que o Partido Popular non quere aprobar unha nova relación de postos de traballo? Ben, porque a día de hoxe está gobernando o Concello de Ourense un Partido Popular que foi imputado por ofrecer sexo a cambio dun posto de traballo. Un Partido Popular que foi acusado de prevaricación e de delincuencia por enchufar a 104 persoas na Deputación de forma ilegal. E está a gobernar o Partido Popular no Concello de Ourense, ese Partido Popular que crea unha praza ad hoc do xefe de Recursos Humanos, que é o responsable de como se vai a xestionar o persoal neste Concello, que casualidade que é un antigo edil do propio Partido Popular, ese mesmo que a día de hoxe está a xestionar o persoal dentro do Concello de Ourense segundo o grao de afinidade política. Insistimos, se o Concello de Ourense fora un concello normal, tería aprobado unha relación de postos de traballo en tempo e forma e houbera aprobado a día de hoxe xa uns orzamentos, pero non o é. E non o é porque iso supón rachar co nepotismo que impera dentro deste concello, porque iso supón unha aprobación dunha nova relación de postos de traballo, supón rachar con ese vínculo que ten o Partido Popular con cambiar postos de traballo por votos. Despois de case 2 anos, solicitan informe ao Consello Consultivo.
Isto tamén é importante. Pensade por que case 2 anos despois solicítase ese ditame ao Consello Consultivo. Por que non se solicitou en abril de 2016? Hai un ano, xa non decimos hai 2, hai un ano. Ben, pois todo deu unha explicación e é que a inicios deste ano 2017 o Partido Popular de Núñez Feijóo aprobaba en solitario unha lei de acompañamento aos orzamentos que, entre outras modificacións, como sabedes, modificacións masivas, ademais, modificaba tamén a norma que regula o Consello Consultivo de Galicia. Que modificaba? Ben, pois que, entre outras cousas, os letrados que ata ese momento informaban dentro do Consello Consultivo eran independentes, autónomos, a partir da reforma do señor Núñez Feijóo, pasan a ser escollidos por vía de libre designación, o que quere decir que se someten a criterios de confianza. Por certo, o presidente do Consello Consultivo a día de hoxe, o señor José Luis Costa Pillado, está sendo investigado por tráfico de influencias e corrupción dentro da denominada Operación Cóndor. Así é que, a día de hoxe, o Partido Popular solicita ditame ao Consello Consultivo, non hai un ano, sino que o solicita inmediatamente despois desta reforma do señor Núñez Feijóo. E fixadevos que, ademais, non o fai só no tema dos orzamentos, porque tamén está solicitando ditame do Consello Consultivo para resolver o caso da central. Estamos completamente seguros que a resolución do Consello Consultivo a propósito do caso da central vai a ser favorable para os intereses do Partido Popular. Completamente convencidos, porque o Consello Consultivo a día de hoxe non é un órgano autónomo nin independente, é un órgano servil. Agora, ao sair daqui, teredes unha rolda de prensa da Xunta de Goberno local, entendo, non sei xa estará o alcalde ou o señor Araújo como portavoz, non? Pois queremos que lle fagades unha pregunta, que lle fagades chegar unha pregunta de parte de Ourense en Común. Por que o ditame do Consello Consultivo foi agora e non hai un ano? Ten algo que ver que non se realizara esa consulta do Consello Consultivo ata o pasado mes de abril con que neste tempo se aprobara esa modificación que lastra esa autonomía dos letrados no Consello Consultivo? Ten algo que ver esa perda de autonomía do Consello Consultivo con que este sexa a partir de agora a fonte de xurisprudencia para o Partido Popular no Concello de Ourense, no caso da Central e outros? E facédelle outra pregunta. O informe do Consello Consultivo que di, literalmente, que os orzamentos non teñen que reflectir a relación de postos de traballo. Se vos di que sí, é que é falso. É que non leron o informe do Consello Consultivo. O informe do Consello Consultivo, que teño aquí, e se o queredes consultar, di, literalmente, que non é preciso aprobar a relación de postos de traballo con carácter previo aos orzamentos do Concello e tamén afirma que os orzamentos deberán reflectir a relación de postos de traballo vixente. Se isto fora así, é dicir, se os orzamentos contemplaran esta relación de postos de traballo vixente, segundo o artigo 38.3 da Lei 2 de 2015, os orzamentos que deberán reflectir no cadro de persoal os postos que por calquera circunstancia non estean contemplados na relación de postos de traballo, estaría incumplindo ese artigo. Que quere decir? Que se os orzamentos a día de hoxe contemplan literalmente a relación de postos de traballo antiga, estarían incumplindo este artigo. Porque non están adaptados, porque a legislación a día de hoxe obriga a que se adapte. Esa lei 2/2015. Entón, o que se está a facer é unha pregunta, o que se lle fixo ao Consello Consultivo foi unha pregunta da que xa se sabía a resposta. En síntese, o Partido Popular leva 2 anos perdendo o tempo, sen querer dialogar nin avanzar nunha proposta de orzamentos negociados, polo tanto, este interese agora de falar cos grupos é falso e ten un único fin que chegar ao ecuador de mandato cun proxecto de borrador de orzamentos en riba da mesa e que, a partir de agora, o discurso, e xa volo adianto porque será o que comecen a lanzar, será que, se os orzamentos están bloqueados é polo interese político dos grupos da oposición e nunca sobre a relación de postos de traballo. Invertide a lógica, preguntádelle por que non se aproba unha relación de postos de traballo e que interese existen tal. En síntese, o señor Jesús Vázquez sabe perfectamente da necesidade de aprobar unha relación de postos de traballo, pois de aprobar uns orzamentos coa actual relación de postos de traballo estaría incumprindo o que vos acabo de comentar, o artigo 38.3 da Lei 2/2015 que exixe e existe xurisprudencia para ser tombados, no caso de que se faga así.
Insistimos, se tan seguro está o equipo de desgoberno do Partido Popular de que pode aprobar estes orzamentos sin a relación de postos de traballo modificada, ben, que siga o mecanismo establecido para facelo, que vaya o proxecto de orzamentos a unha xunta de goberno local, que o leve a unha comisión de pleno, que se aprobe inicialmente, coas emendas dos grupos, e que siga o discorrer normal. A nós chegaríanos cos 10 días que teríamos para presentar emendas. Non necesitamos este tempo de negociación, porque o Partido Popular tivo 2 anos para negociar e non o fixo. Entón, se tan seguro está, que leve o proxecto á xunta de goberno local, o proxecto de aprobación inicial. Insistimos, o fin é, se agora solicitou este informe do Consello Consultivo, é porque este ven de perder toda a súa autonomía despois de que a reforma da lei de acompañamento do señor Núñez Feijóo cercenara calquera autonomía e independencia. Sabíase o que se preguntaba e sabía o que o Consello Consultivo iba a responder. A necesidade de poder entregarnos un borrador de orzamentos antes de que chegara ese ecuador de mandato. E para rematar, que fará Ourense en Común? Ben, non acreditamos ni no proceso de diálogo aberto polo Partido Popular, non acreditamos na información que se nos transmite do equipo de goberno do Partido Popular sobre este informe do Consello Consultivo, e non acreditamos ni sequera nos proceso que ten o Partido Popular de aprobar estes orzamentos. Polo tanto, a partir de agora, Ourense en Común iniciará unha campaña de orzamentos participativos pola súa conta. Se o goberno non o fai, que é o que debería ter a ferramenta, farémolo nós. Faremos unha campaña, barrio a barrio, persoa a persoa, para que, recoller todas as demandas e as necesidades sectorizadas da nosa cidade, da nosa veciñanza. E agora, se tedes calquera dúbida, pois, por suposto. O sea, o que entendo é que os orzamentos que presentan non recolla a previsión de postos de traballo que exixe a lei, co cual parece necesario que a repetir a modificación era preventiva, porque senón, tal como están, non se axustan á legalidade. Claro. Fíxate, o Consello Consultivo, a resposta que lle dá o Consello Consultivo é que non é necesario aprobar unha nova relación de postos de traballo para aprobar os orzamentos. Ben, pero se isto fora un concello como o da Coruña, ou como un concello, digamos, como a grande maioría, non habría problema, porque a relación de postos de traballo que hai neses outros concellos é normal. É normal, é dicir, hai postos que cubren prazas por departamentos, por áreas. Ben, pero a xestión da política de persoal deste concello nas últimas décadas todos sabemos cal foi e tiña un único fin, que era a de traballo, favor, a cambio de voto. O nepotismo non o decimos nós, o nepotismo está enriba da mesa e o Partido Popular ten casos a día de hoxe de imputación e ten casos xa directamente de delincuencia. O señor Baltar foi inhabilitado por enchufar a 104 persoas na Deputación. Entón, o informe do Consello Consultivo está respondendo a unha pregunta moi sinxela, que era unha pregunta que lle estaba facendo que é necesario aprobar unha relación de postos de traballo para ter os orzamentos. E o informe do Consello Consultivo está dicindo que non. Pero o Consello Consultivo non lé como é a relación de postos de traballo do actual Concello de Ourense, porque a Lei 2/2015 exixe que haya reflexo nos orzamentos do persoal que hai dentro do Concello. Cando ti colles esta relación de postos de traballo e ti ves que hai auxiliar administrativo, unha ficha, e aparece, cantos hai? 42. Non se sabe nin onde están, nin quen son, nin en que departamentos. Entón, non van imputados a ninguna partida dentro dos orzamentos. Entón, non se poden aprobar os orzamentos. E o señor Jesús Vázquez sábeo perfectamente. E se fixo toda esta operación é única e exclusivamente para que cheguemos ao ecuador do mandato e a partir de agora a culpa de que non hai orzamentos no Concello de Ourense é da oposición. E por que fixo esta consulta o Consello Consultivo 2 anos despois? Porque o Consello Consultivo a día de hoxe é un órgano servil do Partido Popular, porque coa lei do acompañamento o que fixo foi cercenar a independencia dos asesores que ali están, porque a día de hoxe se nomean a dedo, porque a día de hoxe o criterio de confianza no Consello Consultivo está a orde do día, e porque a día de hoxe o presidente do Consello Consultivo está acusado, está imputado por tráfico de influencias, polo tanto, blanco e en botella. Nos orzamentos están reflectidos, por exemplo, o que diste, 42 auxiliares. Está o orzamento que corresponde aos 42 auxiliares?
O sea, están as plazas presupuestadas A que partida yo asignas? Si non sabes ni siquiera onde están. en personal. A plantilla de A onde yo asignas? a plantilla de personal, No. de personal do Concello, sí. O que é a plantilla non a relación de postos de traballo, senón a plantilla orgánica do Concello. No. A que partida lle asignas? Onde están? Onde está primeiro? Hacen de administrativos ou están en outro... Claro, No, primeiro. es personal. No, vamos a ver, primeiro. Capítulo 1. Primeiro. A mí pareceme estupendo que defendas o Partido Popular. No, defendo. Está preguntando. A mí pareceme estupendo. Pregunto. Pareceme estupendo porque así é Oye, unha resposta que lle podo dar ao Partido Popular. Pregunto. Fíxate. Tú tes 42 administrativos. Non sabes onde están os 42 administrativos. Non sabes nin sequera si estás orzamentando unha praza que nin sequera existe. Non? Entón, que estás facendo? Ou orzamentas postos sombra e nin sequera yo estás imputando a ninguna das partidas dos departamentos do Concello. Porque non sabes o que estás orzamentando, porque a día de hoxe o Concello de Ourense non sabe, non ten un organigrama. Nós o primeiro que fixemos nada máis chegar aquí, o segundo día, a segunda xunta de área de persoal a que fomos pedimos o organigrama do Concello de Ourense e non existe. Non existe. Porque non sabes se es personal contratado, laboral, digo yo, Eso non es sei. igual, claro, es que ahí está. Partida personal, y dentro de la partida personal habrá 42 a 1, 50 a 2, 30 auxiliares, o sea, como los Están en grupos, outros, como- están en outros destinos. No, es personal, Mira, punto. Cobran outros sueldos, non de administrativo. Sí, personal es todo. Desde los concejales hasta el último auxiliar administrativo. Partida de personal, punto. No, porque o último orzamento que ten o Concello de Ourense é do ano 2014 e a Lei 2/2015 é dun ano posterior. E este é o primeiro orzamento que ten que aprobarse en base á nova lei. E en base á nova lei é, pois, para que non exista isto. A nova lei é para que non exista isto. E entón, o que a lei está marcando é, señor, vostede dígame onde traballa este señor, a que partida orzamentaria vai e reflexe nos orzamentos. É que non o digo eu, e se queredes, por eso insisto, Que a lo mejor la lei ahora manda por e se tedes departamentos, dúbidas, no sé. ide os altos funcionarios deste Concello, os que non teñen relación de dependencia e que son os culpables agora da situación de parálise do Concello de Ourense, manda truco que o responsable da situación da parálise da xestión política do Concello de Ourense sexa do alto funcionario. É unha vergoña que o Concello, que o equipo de goberno do Partido Popular onte non saíra na defensa dos técnicos municipais, porque están cumprindo a súa función. O señor interventor pode facer mellor ou peor o seu traballo, pero está facendo o seu traballo. O seu traballo é ler a Lei 2/2015, o artigo 38.3, e aplicala.